sei que todo o mundo sabe, e os que non, contamos agora, pois unha das feiras con maior tradición da Península Ibérica. A feira máis antiga de Galicia, que se leva celebrando dende 1156 e que sempre se celebrou. Pois as Sanlucas empezan máis ou menos cando Mondoñedo empeza a ser un lugar recoñecido, aínda que seguramente xa había un núcleo anterior que se debía chamar Vilamaior. No ano 1156, o rei de León, Afonso VII, concede a Mondoñedo o fuero de León, que é unha normativa legal que regula unha serie de cousas da vida dos veciños, e entre elas concédelle a celebración dunha feira, dun mercado mensual e unha feira anual que entón se celebra no mes de agosto durante 8 días. Esa é a orixe das Sanlucas, por tanto hai 860 anos que somos cidade e temos feira. A documentación histórica así o demostra, e de que dende ese ano e hasta a actualidade todos e cada un dos anos que pasaron, que xa van para 860, que se cumplen neste 2016, todos se celebrou a feira das Sanlucas. Empezaron no ano 1156, cando o rei, aquel Afonso VII, que foi coroado na Catedral de Santiago polo bispo Xelmírez, rei de Galicia, logo máis tarde rei de León, concede a Mondoñedo o título de cidade e o dereito a facer unha feira anual de 8 días. E dende aquela, a tradición pervive no século XXI. Chegada de cabalos de distintos lugares de Galicia, de Asturias, de León, e superan ampliamente as 1000 reses. A verdade é que ademais é unha feira na que se realizan moitísimos tratos, a xente, parte de sí, que tamén que ven polos premios, porque a organización indica unha partida importante do presuposto aos premios da feira do día 18, tamén para os concursos morfolóxicos, por raza cabalo galego, o concurso de andadura, serrada e chapeada, e o concurso de trotóns. Pero os días principais, os días grandes, agora xa habería que engadir un novo, que é o 17, que é cando chegan os cabalos, chegan as bestas do monte ao campo dos remedios, pero os días grandes son o 18, que é o día das Sanlucas, o día grande, o día ao que acude toda a mariña e máis alá, pase o que pase, chove ou ventee, o día do medio, que é o segundo día, que en tempos e aínda agora tamén se mantiña unha feira case tan importante como o día grande, e o día das maulas, que é o día de recoller e de desfacerse daquelo que xa non ten ou non ten utilidade ou está defectuoso, non? Porque maulas, seguramente, pois os que non teñen un contacto moi directo con Mondoñedo, aquelle soa maula. Pois maula é pois eses animais que quedaban, que non, pois bueno, pois que pola súa presencia ou polas súas características non eran dos máis desexados para comerciar con eles na feira, e que iban quedando aí de rastras para as últimas, non? Tamén o Día das Maulas é o día esencial da festa para os mindonienses, porque as Sanlucas para os de Mondoñedo sempre foron datas de moito traballo. Xa sexan os hosteleiros, xa sexan os comerciantes en xeral, incluso se nos remontamos a séculos atrás ou a décadas atrás, cando as Sanlucas se celebraban durante pois máis de unha semana, 10 días, o tempo que fora, pois viña xente chegada de todo o noroeste peninsular, e os mindonienses, pois claro, daquela as plazas hoteleiras pois eran bastante reducidas, entonces o que se facía era que a xente do lugar cedía as súas casas en alugueiro. A xente viña ao mellor pois 15 días antes polas casas a pedir a ver se lles alquilaban a corte para dormir nela. Dormían cos cabalos e cas bestas, pero dormían eles tamén ali. Na Fontevella, que había un mercado de palla e de erva, pois collían e compraban os lotes, e logo os levaban e dormían ali no medio das bestas, nas cortes.
Que implicaba eso? Pois traballo tamén dentro da casa, porque hai que preparar os cuartos, porque hai que facer a comida para os hóspedes, etcétera, etcétera, non? Que teñen un atractivo enorme e que desde que hai memoria e documentación sempre tiveron ese atractivo. Por tanto, moitísima xente, pero sobre todo moita actividade. Actividade de mercado, actividade de feira, actividade comercial dos propios comerciantes de Mondoñedo e, sobre todo, que eu creo que é realmente o gran atractivo da Sanlúcar, ainda que pareza que non, é o poder encontrarse con cantidade de xente que non vas volver a ver en todo o ano, posto que non hai veciñanza, non hai proximidade, pero que sí van estar na Sanlúcar. É como un ritual, como unha romería laica a que se acude todos os anos. A San Lucas para os mindonienses é festa, sí, é feira, pero tamén é orgullo, como dicen antes, é tamén traballo, porque nesas datas a poboación multiplícase tranquilamente por 10, por lo tanto, pois hai que ofrecer servicios que demandan todos os nosos visitantes, non? Os sanluqueiros. As San Lucas son feira, como decimos, o principal protagonista é o cabalo, pero son feiras onde, bueno, pues, o típico é mercar os produtos do campo galego, as noces, o mel, pero tamén, obviamente, as mantas de León, de Astorga, mantas maragatas, para produtos de artesanía, a artesanía típica da zona, pero tamén de hoxe en día, pues, neste mercado globalizado, pues, bueno, hai artesanía de Senegal, de Ecuador, de todos os puntos de España, veñen por diversos lugares de Europa, veñen queixos de Francia, produtos de Alemania. A verdade é que todo o Mondoñedo é un feiral. Os postos están repartidos por toda a cidade. Convírtese nun verdadeiro centro comercial. Digamos que os tempos mandan e aínda que a historia vai condicionando toda a actividade humana, tamén condicionou os distintos momentos das feiras e festas da San Lucas, que hai que remarcar que siguen sendo feiras e festas, non como outras que perderon algunha deses elementos. Pois as circunstancias económicas, digamos que transformaron o que eran as feiras nas que había todo tipo de gando da San Lucas, de variedade de animais, agora especializouse no gando cabalar, fundamentalmente porque nos montos de arredor de Mondoñedo sigue habendo aínda unha grande actividade económica arredor do cabalo do monte e, por tanto, lóxicamente, a San Lucas adáptanse a esa circunstancia e especializáronse no gando cabalar. Probablemente sexa a feira, eso sí, de gando cabalar máis importante de Europa. A San Lucas, o principal en torno que pivotan estas feiras en torno ao día 18, o 19 é o segundo día tradicional de San Lucas, o 17 é o día das vésperas. O día das vésperas, pues, bueno, estamos recuperando algo que existe de 1156, incluso pues, nun pregón de Enrique Calpardo facía referencia a ese día 17, o día das vésperas, que dicía que todos os camiños que confluían a Mondoñedo enchíanse de greas de cabalos salvaxes. E tamén dicía Álvaro Cunqueiro que os xinetes montado na égua nai conducía aos poldros para vir á feira. E estamos recuperando esa chegada tradicional, un verdadeiro espectáculo, é un evento etnográfico importante que está dando cada edición maior número de visitantes, máis atractivo, está sendo moi ben acollido, é algo realmente singular, probablemente haxa algún lugar
lugar do mundo que sí que se faiga, pero non é coñecido por aquí. Isto é isto de que ver chegar as greas de cabalos paseando polas rúas que pisan algunhas das pedras que seguro que pisaron os primeiros cabalos que viñeron á feira aló en 1156, pasar por diante da catedral, por riba da balustrada para chegaren á feira para ser vendidos ao día seguinte. É un espectáculo, unha das mellores estampas de Sanlúcar. Centenares de cabezas de gando cabalar, non? Os cabaleiros e as cabaleiras dedícanse a reunir nos montes da Tosiza, de Campodoso, do Fiouco, etc. As cabezas de gando, as bestas que están libres polo monte, xuntanas e traenas polas diferentes vías de comunicación que ten Mondoñedo. Dende logo, cando chegan ao casco histórico, o barrio dos Muiños, e pasan por diante da Praza da Catedral para chegar ao campo dos Paxariños, ao campo da feira, eso xa se convierte en unha tradición que nos últimos anos, sobre todo, xa é un espectáculo. Pois está incluída dentro do programa das feiras e das festas. A min impresionaba moito ver as greas de cabalos, porque viñan a calle totalmente chea. Viñan algúns, ademais, na cousa do pregón que había feito, había falado moito deso, porque había moitas bestas e cabalos que traían os cascos todos retorcidos, de saber os anos que levaban no monte, non entendes? E logo rapaciños que viñan andando, que dábame unha pena, non? Pero viñan as greas a montón, e logo a veces viñan outros cabalos ataos pola corda ao rabo dos outros, pero aquilo era un continuo, un pasar de cabalos, veña, continuo. Da península, por Andalucía e creo que en algunha cidade do norte de Italia podense ver cousas moi parecidas, pero dende logo a espectacularidade que representa o paso continuo de centos de cabalos guiados polos cabaleiros pasando por diante da fachada románica, barroca e gótica da Catedral de Mondoñedo é un espectáculo único. Os carteles dibuixar desde que nacín. A imaginación hai que desarrollala poñéndose a dibuixar 1, 2, 3, 20, 40, 100 é a maneira de que che vayan salindo as cousas, ter a idea, pero logo
iso darlle moitas voltas, non? Cuantas máis voltas lle das, máis logos vas a ter. É un honor, pero despois tamén é unha responsabilidade facer algo que realmente represente o que é a San Lucas. Ves que prácticamente en todos aparece o cabalo, non? A San Lucas son feira, son festa, son cultura, son arte, son tradición. Procuramos combinar a tradición e a modernidade. Concertos de música folk, música galega, música tradicional, como tamén as maiores novedades de cada edición. En Mondoñedo, unha das cidades máis importantes na historia de Galicia, e que ten unha gran tradición cultural, que San Lucas teñen esa personalidade polos moitos anos ao longo da historia que foronse prestixiando e por seren nesta cidade, na cidade de Leires Pulpeiro, de Álvaro Cunqueiro, de Pascual Veiga. Entonces, ten moita importancia, moita presenza na programación cultural, as obras de teatro, os monólogos. Aquí, por exemplo, no 1895 fixeronse os Xogos Florais, onde fora premiada o poema de Ruada de Noriega Varela. No 1917 fixose unha homenaxe por parte das Irmandades da Fala a Pascual Veiga. Entón, por eso, na San Lucas sempre ten moita presenza o ámbito cultural. Por suposto, cultura e diversión, sobre todo moita diversión. Así, algo ten é que a oferta de espectáculos é moi variado. Elaborase un programa moi cuidado no que se recollen apartados de teatro, danza, tanto tradicional, sobre todo a música tradicional e a música folk, está moi ligada a San Lucas. E proba delo é que un dos principais grupos de música folk galegos, como Fuxan os Ventos, naceu precisamente aquí en Mondoñedo no ano 72 e durante o Festival da Canción Galega que se celebraba coincidindo ou cadrando dentro do programa das Feiras e Festas da San Lucas. Eles presentáronse como Folk 72 cunha canción que tiña por título Fuxan os Ventos, gañaron ese festival e a raíz de aí pasaron a denominarse Fuxan os Ventos. Mondoñedo é un lugar cultural, é un lugar dun patrimonio material e inmaterial incalculable. Eu creo que a chegarse a Mondoñedo hai que chegarse calquera día do ano que se poida e que se desexe, pero se o fai na San Lucas, evidentemente que disfrute das feiras. Que disfrute do ambiente festivo e logo, eu estou seguro, non fai falta animalo, volverá. Home, todos cantos conozco, todos cantos amigos teño, sempre les digo que é a obligación de ir a San Lucas, porque algúns dos que nunca foron unha vez e quedaron con ganas de volver. No ano 2006 se celebrou, botando a casa pola ventá, os 850 anos das Feiras e Festas da San Lucas, pois 10 anos despois, neste 2016, preténdese facer algo, non digo parecido, incluso aínda mellor, con maior trascendencia e cunha programación moito máis amplia e variada, dirixida a un público moi diverso no ano 2016. Para xente que non veu, pois podo usar unhas frases de Álvaro Cunqueiro, outra vez máis, que dicía que probablemente non haxa horas máis antigas en Europa que as que se poden vivir en Mondoñedo na San Lucas. É certo que, sobre todo en Europa, hai feiras máis antigas, ten a súa lógica, e na península hai feiras máis ou menos da época da San Lucas, pero non en Galicia. En Galicia, que aínda se manteñan, é a feira máis antiga. E, dende logo, se queren coñecer, se queren facer unha viaxe no tempo, unha volta atrás cara a Idade Media, a mellor forma de vivilo é vindo a Mondoñedo a San Lucas. Agardamos vos a todos na San Lucas, en Mondoñedo.